papel de entrada, que pode disculpar a ausencia de José Manuel Beiras por motivos, por imponderables familiares. Entón, estábamos aquí comentando antes que esta ausencia non contribuye a dar unha imaxe seria que neste instante está adquirindo o BNG en todo o país, unha imaxe de responsabilidade. Pero é unha realidade. O señor José Manuel Beiras Torrado, posa tarde non pode estar aquí, e só nos queda pedirvos disculpas. Por lo tanto, imos a entrar directamente no que é o acto e seguimos pois en a súa presencia. Bueno, hai que decir que non vou aberto de pleno o Océano Atlántico. O BNG sempre enfiou a seña impresa na nosa historia por Xoán Carballeira. Dende o primeiro momento, dende a época da transición á democracia, chamámoslle o boletín informativo que editamos en Bueu o Carballeira. Que por outra parte, a primeira corporación democrática de Bueu doi o seu nome a unha calle, a rúa Alcalde Xoán Carballeira. O Concello, por outra parte, foi o vínculo que uneu o brillante xornalista e destacado dirixente do Partido Galeguista con Xosé Novas Piñeiro. Foi o último alcalde da República, un nacionalista hoxe presente na memoria de todos nós. O outro, o primeiro alcalde do retorno á democracia, outro nacionalista. Sí. Bueno, boas tardes. Como Millán nos dixo, para nós realmente unha pena estar aquí os Beiras. Todos nós, como imagino que vamos, deseosos de escoitar a súa intervención, pero así é a vida. Amañán estaba na Coruña nunha manifestación coa idea de vir para aquí, a este acto, pero algún problema, según me contaron, un problema familiar de última hora impideu de estar aquí. Eu imagino que podedes comprender porque na vida sempre aparece algún imponderable que ás veces non nos deixan facer o que quixéramos. A mí tócame falar do que Carballeira ten significado para os homes e as mulleres do BNG de Bueu. O que nós, a idea que nós temos de Xosé Gómez de la Cueva, conocido popularmente como firmaba os seus artigos periodísticos como Xoán Carballeira. Xoán Carballeira para nós, nos últimos anos do franquismo, era unha persona silenciada, unha persona que non alcanzábamos a saber quen era, non tiñamos datos del, e que pouco a pouco empezamos a oír o alcalde que había aquí, o alcalde que foi fusilado, aquel Xoán Carballeira, e a xente falaba del, a xente que o conocía falaba del unánimemente un home bo, un home que traballara polo progreso do Bueu, un home amante dos mariñeiros, un home amante que se fora patria. Esa era a opinión general que calquer veciño de Bueu nos daba, no recordo. Naqueles anos 70, naqueles últimos anos 70, empezamos a buscar, a preguntar a aquelas personas que tiveran algún significado máis próximo, que tiveran políticamente máis próximas a él, para que nos foran describindo como era este home. Porque sabíamos del que era unha persona galeguista e unha persona peleadora pola cultura e un gran periodista. Das nosas indagacións, nosas e de outras persoas preocupadas polo tema, empezamos a saber que Carballeira era unha persona que a nivel de periodista iniciara xa moi xove a súa carreira periodística, que chegara a ser director do pueblo gallego, que daquela era o periódico máis importante que había en Galicia, un periódico progresista e galeguista que había en Galicia, e chegara a ser director moi xove. Antes dos 30 anos, chegara xa a un gran posto de responsabilidade periodística.
Era un home con colaboracións habituais tanto no Faro de Vigo como na Voz de Galicia, Diario de Pontevedra e logo periódicos de Madrid reproducían os seus artigos aquí en Galicia. Os que publicaban os periódicos galegos eran reproducidos en periódicos de Madrid, El Sol, de outros periódicos máis, incluso temos conocimiento de que en Aragón se publicaba. Tamén en América existían revistas. Existía unha revista moi famosa daquela que se chamaba Céltica, que era unha revista que circulaba pola emigración galega de América, e nesta revista colaboraba habitualmente Carballeira, igual que noutras moitas revistas literarias do seu tempo. Era unha persona, polo que conocemos, era unha persona moi próxima, moi amiga a Castelao. Castelao viña moitas veces a visitalo, viña moitas veces ali no fondo da banda do río frente á pista a unha taberna que había ali, a taberna de Escanio, e ali se reunían Carballeira, Castelao, Francisco Escanio e outra serie de personas do entorno galeguista de Bueu e incluso de Pontevedra. Viñan continuamente. Era unha persona das que se aconsellaba tanto Carballeira como tanto Castelao como Bóveda como outros dirigentes galeguistas. Foi unha persona que accedeu á dirección do Partido Galeguista. A dirección de toda a Galicia do Partido Galeguista figuraba Carballeira como unha das personas de maior peso. O seu acceso, logo máis tarde a alcaldía, foi un acceso circunstancial porque ante o triunfo do Frente Popular no ano 36, en fevereiro do 36, as corporacións se renovaron as corporacións e correspondían aos dirigentes do Frente Popular nomear as novas corporacións. Aí foi cando entrou Carballeira e nun breve período de poucos meses, desde marzo hasta xulio, estuvo frente dunha corporación municipal e en poucos meses deixou unha fonda huella, un fondo conocimento entre os veciños dunha boa labora na que temos testigos moi cercanos, como Manuel Gutiérrez, que nos acompaña aquí, que era concejal da corporación, era colaborador del na corporación. E este home, realmente, unha gran persona a nivel periodístico, un gran periodista, daquela se lle consideraba o periodista máis importante de Galicia daquela época. Foi o periodista que iniciou as entrevistas, que iniciou os reportajes, unha época que fixera un itinerario por Lugo e Ourense para conocer as zonas do interior de Galicia e logo foi publicando unha serie de reportajes todos os días sobre como vivía aquela xente no Caurel de Lugo, nas zonas interiores de Galicia. En cuanto a actividade social, é coñecido, e a mañán, na mesa redonda que tivemos a mañán, onde participaron personas como Manuel Ríos, personas como o propio irmán de Carballeira, que está aquí presente nos honra con a súa presente, igual que estivo a mañán tamén, igual que outro señor de Cangas que estuvo con él no propio Lozareto de San Simón antes da súa desgraciada morte, e outras personas estudiosas do tema de Carballeira que estiveron aquí pola mañán, nos indicaron a gran actividade cultural e social que ele desplegaba en Bueu. Desde sempre a actividade dele era a creación de actos, de conferencias, actividades recreativas que existían nas sociedades que tiñan aquí creadas nos tempos da República, e sempre estaba preocupado por elevar o nivel cultural dos veciños de Bueu, por subir o nivel cultural de Bueu, e por outra banda a problemática dos mariñeiros. Bueu é unha vila que vive prácticamente en exclusiva do mar, e daquela aínda moito máis que hoxe. E Carballeira tiña unha gran teima coa problemática, coas condicións de vida dos mariñeiros de Bueu. As condicións de vida onde aínda hoxe é o problema que hai sempre, que cando hai moito peixe non vale, e cando hai pouco, pois se morre de fame porque non hai peixe. Aquela se pescaba a veces ingentes cantidades de sardiñas e como non tiña un precio, se pagaba moi pouco, por daba igual pescar moito que pouco, sempre se ganaba pouco. A pelea de Carballeira foi conseguir un precio mínimo para o peixe, un precio mínimo para a sardiña, e nesta pelea estuvo en Madrid co Ministerio traballando co goberno para conseguir eso. Precisamente o día 17 de xulio do 36, a víspera do alzamento militar, recibiu unha homenaxe por parte de mariñeiros e armadores.
cualquier decir prácticamente a maioría dos traballadores de pueblo, uns eran mariñeiros, outros armadores. Os mariñeiros e armadores rendironlle un gran homenaxe a Carballeira por acadar un precio mínimo para o peixe que garantizaba unhas condicións de vida dignas para estes traballadores do mar de Bueu, que era prácticamente toda a población laboral de Bueu. Esta pelea por un precio mínimo do peixe, por mellorar as condicións de vida dos mariñeiros, probablemente fora unha das causas da súa morte. Probablemente alguén non lle perdonou esta pelea por mellorar as condicións de vida dos mariñeiros, igual que as súas propias ideas de pelea por Galicia, de levantar este país con tantos potenciales e vivindo na miseria como realmente está o noso país. En cuanto ao laboura de traer ao día de hoxe o que é Carballeira, antes xa se citaron algúns pasos que se teñen dado. O BNG, desde sempre, nomeou o seu voceiro, o seu portavoz, o seu pequeno periódico, o nome de Carballeira, asumindo que Carballeira para nós era o precursor político. O precursor político dos homens unidos do bloque de Bueu foi indudablemente Carballeira. Carballeira, xunto cos seus amigos Castelao e Bóveda, eran para nós os maestros que nos guiaron coas súas ensinanzas. A dedicación daquela rúa no ano 80, entre 79 e 80, que se nomeou aquela rúa de Bueu co seu nome de Xoán Carballeira, a investigación que se ten realizado sobre a figura dele para buscar os seus traballos publicados nos periódicos, para saber onde está, que ainda hoxe non sabemos onde está o cadáver de Carballeira. Esa investigación, aí creo que temos unha mención especial, unha mención e un agradecimento especial a personas como Xosé Antonio Agulla, como Suso Portela, que ten a piques de rematar un libro sobre a vida de Carballeira, como Xosé Manuel Millán, que está aquí presente, que elaborou a revista que se puso a mañá ao público aí, que podedes comprar, Valentina Pantrade, que tamén antes da súa morte tiña reunido material prácticamente para publicar un libro sobre a vida e obra de Carballeira, que hoxe está pendente de editar tamén. Eu creo que esta persona, con outras moitas máis que se preocuparon de traer a hoxe as generacións de hoxe quen era Carballeira, son personas as cuales temos que agradecer e temos que animar a que se coordinen, a que se axuden mutuamente, de maneira que Carballeira pase a ser unha persona perfectamente conocida por todos os veciños do Bueu, porque conocendo a nosa historia e a maneira de como os propios veciños do Bueu estaremos orgullosos de quen somos e de onde vivimos. O propio acto de homenaxe que no ano 86 se celebrara na Plaza do Concello é outro precedente de rescate histórico de Carballeira, o mesmo que a gran laboura de nomear este instituto co propio nome de Carballeira. Aquela decisión prácticamente unánime, tanto dos alumnos como dos pais, como dos profesores, como toda a comunidade educativa, de nomear a este instituto co, quizá, a figura, probablemente sin ninguna dúbida, a figura intelectual de máis talla que Bueu dou mundo. Os propios actos de homenaxe celebrados no Instituto para os alumnos, este propio homenaxe son pasos que se van dando pero que non poden quedar aí. Isto non é máis que o inicio de moito máis que ten que haber. Ten que salir publicada a obra de Carballeira, este libro, temos que esclarecer totalmente como foi a súa vida, temos que volver Carballeira a conocimiento das generacións de hoxe. E algún día habrá que erguer un monumento en Bueu a súa Carballeira. A miña intervención vai chegando ao final. Eu quería darvos simplemente unha semblanza de Carballeira, aproximarnos material que nos van dando a xente que está investigando o tema, recordar quizás tamén, xunto con Carballeira temos que facer mención de outros mártires que quedaron atrás, como Francisco Escanio, brazo dereito de Carballeira en moitas cousas a nivel político, como Francisco Piñeiro, teniente alcalde de Carballeira naquela época, como Manuel Ríos, como outros moitos, como Manuel Gutiérrez, como moitos outros que daquela foron colaboradores dele. Quizá mencionar tamén que Carballeira non foi detido inmediatamente despois do golpe de Estado, do alzamento militar, sino que Carballeira foi detido moito máis tarde, aproximadamente en setembro, a fecha exacta.
a desconozco exactamente, foi aproximadamente en setembro, hai quen fala de agosto, setembro, probablemente hai aquí alguma persona que sepa a cifra, o día exacto, probablemente o sepa alguén aquí, pero anda sobre esa época. A guerra empezou en xulio e hasta lá o mes de setembro non foi detido. Lei un paréntesis, estuvo aí, neste tempo se fusilara a bóveda de agosto, se aprendera que a outra central xa estaban presos os colaboradores de Bush e para que quedaba aí, é algo que desconocemos, tuvo tanto tempo en liberdade, como logo foi detido alá por o mes de setembro e hasta decembro non se fai consello de guerra, xunto con outros veciños de Bueu, foron condenados a morte e hasta o mes de abril, hasta o 17 de abril, non se cumplen 57 anos, non foi fusilado. Era unha persona que realmente non tiña nada que botarse na cara, excepto as súas ideas, o seu compromiso cos traballadores de Bueu, cos mariñeiros, pola dignificación cultural e social de Bueu. Non tiñan absolutamente nada máis que botarse en cara. Probablemente eso, as presións dunha banda de outra, para uns para que non mataran a xente que tiña relación con el e outros que lle tiñan algunhas contas pendientes polo ben que estaba facendo en Bueu, seguramente tardou tanto tempo en decidirse a súa execución, unha lamentable execución para unha persona dun nivel intelectual formidable para esta vila de Bueu. Un home que nos 30 e poucos anos deixou de existir e nos deixou unha obra ademais tan importante desde o punto de vista periodístico, desde o punto de vista político, desde o punto de vista literario, desde moitos puntos de vista. Precisamente nos chama a atención, nos choca hoxe ver o papel que está cumplindo os dirigentes da nosa vila, que son antítesis precisamente do que Carballeira buscou ser. Unha vila de Bueu que está dando unha serie de pasos atrás moi graves, favorecidos polo goberno do PP. A fábrica de Masó cerrou, favorecidos e axudados polo goberno do PP, que lle cambiou a calificación da fábrica e unha zona que foi sempre industrial, desde que existe foi sempre industrial, e lle calificaron como zona urbana para que Masó cerrara e fixera máis negocio coa fábrica cerrada que con era aperta. Este foi un paso atrás considerable, unha factoría industrial que estaba aí dando traballo, que chegou a dar traballo a 700 personas. Fai anos, a factoría de Alonso que corre risco de pecharse tamén, por cuanto ten un plazo corto e só advirtió o Concello de que no ano 95 ten que adaptar as súas instalacións á normativa comunitaria de alimentación. Teñen que facer unha nova factoría antes de que remate o ano 95 e queren facer unha gran factoría no polígono de Castiñeiras. O polígono de Castiñeiras está aí empantanado e só faltaría que tuvese que cerrar a fábrica de Alonso e se marchara de Bueu de Tarda de Masó. Só nos faltaría eso despois de que as bateas están pechadas a maior parte do ano debido á contaminación desa ría que está podre e hipocelulosa, a contaminación que está perjudicando a pesca de baixura, que está perjudicando a vieira, que está perjudicando, que está matando o mar. Só faltaría que despois de Masó echar a Alonso, o barco que está, a escola náutica que queda de Barcelona, ahora prácticamente xa non ten alumnos, e unha corporación municipal dos brazos cruzados, esperanza non se sabe o que. Eu creo que é momento de que, digamos, que Bueu ten que pelear, que Bueu ten que seguir o exemplo de Carballeira, e Bueu ten que pelear pola mellora cultural, pola mellora social, por unha mellora das condicións económicas e de vida de todos os ciudadanos. E nada máis. Guillermo Vázquez, médico parlamentario pola provincia de Pontevedra. No Parlamento desenrola a súa labor basicamente na Comisión de Sanidade. Hola, boas tardes a todas e a todos. Efectivamente, eu estou na Comisión de Sanidade, pero a este enfermo non hai quen no cure mentre non salga dai ese doctor sin título que é Fraga e Paco. Eu, cando estaba escoitando a Pepe Novas, realmente pensaría ou me subía un arrepío, non? Realmente, que intentaron facer con este povo durante tantos anos, non? Como é posible que non teñamos conciencia nin de quen siquiera foron os nosos mellores homes e mulleres no pasado? É absolutamente increíble
Trataron de laminar a memoria histórica deste pobo para que non fose quen de defenderse. É un intento que cada vez vai vendo que é máis inútil, cada vez máis vai agromando un sentimento de nación, un sentimento de terra, que é o único que fai posible que alguna vez podamos sair deste atraso. Somente se temos conciencia e orgullo de ser galegos poderemos sair deste atraso. Por eso quixera saudar esta espléndida iniciativa do Bloque Nacionalista Galego de Bueu, facendo unha homenaxe a este home que foi un home ilustre e do cual efectivamente moitísimas generacións ou as generacións vindeiras non teñen a menor noticia, pero non poderán ocultar o que fixo porque é unha cousa absolutamente inevitable. Non se pode manter a oscuridade indefinidamente. Define aquí na revista que vos entregou aquí o Bloque Nacionalista Galego, Xosé Millán, di que Xoán Carballeira era un republicano nacionalista de esquerdas, fondamente preocupado pola problemática social e económica de Galiza, polas condicións de vida dos mariñeiros, polo futuro industrial e forestal, polas comunicacións, o ferrocarril, a mineiría, etc. Era, pois, unha persoa que pensaba na súa terra, era unha persoa que era un nacionalista. Era sobre unha persona que viu a necesidade, xa naquel entón, de afiliarse a un partido nacionalista como era naquel entón o Potencia a que somete Galiza históricamente o Estado Central. E en este punto tamén decía Xoán Carballeira unha cousa sobre a cual hai que reflexionar unha e outra vez, a pesar de que nos digan na televisión, unha e outra vez. Decía hai 50 anos, por lo menos, ou 40 tantos anos. É concebible que un pobo representado por medio central de parlamentarios quede aí abandonado a sí mesmo, obligado a poñerse en pé a defensiva, no trance de ter que botarse á rúa porque as súas armas políticas son nulas. É dicir, en aquel entón se preguntaba de que servía votar aos partidos centralistas. E eu hoxe quero decirvos exactamente o mismo. De que sirve? Unha vez pasadas as eleccións xerais, os que votáxedes, a maioría de vos votáxedes os que votáxedes, os partidos centralistas, en este caso o PP o PSOE, de que lles valeu o seu voto? E que acaso se fala en Galiza ou sae Galiza nas Cortes do Estado unha vez e que algúns dos problemas que existen en Galiza se ven reflexados por estes parlamentarios? Pero os problemas de Galiza, estes parlamentarios que se dicen que han acabados, os levan de unha maneira ali, ou venen a recoller e outra vez a colleita a Galicia para usarlos con vino que interesa a Deus. Esa é unha pregunta que nos digo a hacer, según os teus da solución, que é o que reflexionemos sobre eso. Por lo tanto, nos decía en un momento que Xoán Carballeira había a necesidade de ter unha política propia e unha relación política capaz de defender. E había unha relación aquí de Bueu que me cagou un pouco que vos falamos de que o Venegas, e eu creo que se sintoniza perfectamente co que o Venegas neste momento. É unha forza política que ten unha política propia para Galiza e é unha forza política de Galiza e para Galiza. E vou explicar. Hoxe estamos empeñados, estamos empeñados nunha loita que é fundamental para defender a capacidade de existencia, a capacidade de producir en Galiza. Que Galiza teña a capacidade de existir e que non sea somente unha terra para hacer mano barata e materias primas baratas. Por eso estamos empeñados nunha loita contra os designios da Europa comunitaria, os designios que teñen trazados para a nosa terra. Fíjate, cando nos empezamos a falar que o mercado común europeo era ruína no povo galego, moitos se reíron de nós. Dixeron que, efectivamente, vos lo recordaréis, porque estas cosas hai que recordarlas. En aquel entón nos contaron que todos con PPV e que todos como alemáns aquí, que estaban no mercado común, iba a ser unha cousa absolutamente fantástica.
Nós dixemos que isto iba a ser unha ruína para o noso povo, como logo vou a comentar. Pero antes quisiera comentar unha cousa, tamén se di que nós somos anti-europeos. E nós non somos anti-europeos porque estamos en Europa. Ainda que quixéramos ser anti-europeos non poderíamos serlo. Estaríamos absolutamente trastocados. Pero nós queremos outro tipo de Europa, é dicir, non hai que dar as cousas por sentadas. Cando un leva unha polémica, un tema ao Parlamento, a contestación casi sempre do PP é que non depende de nós, é que isto ven dado non se sabe onde, que hai un Deus superior que non lo impón. Nós estamos para cambiar, sí, os povos teñen capacidade de cambiar as cousas, porque se non sería inútil, non? Por lo tanto, nós queremos unha Europa distinta, unha Europa que sea solidaria entre sí, ir dentro dela, e unha Europa que sea solidaria cos países do terceiro mundo. Non se pode estar chorando na televisión pola fame africana como se fora unha plaga bíblica cando son os países occidentales que les están provocando a súa ruína económica e levándoos á fame, e entón despois non queremos que nos suban por as fronteiras arriba, obviamente. Que pode falar esa pregunta imposible como non se cambie a política actual. Por lo tanto, nós estamos por unha Europa distinta a esta Europa. E esa Europa que na cual nos metemos con Felipe González e na cual participa naturalmente o Partido Popular e prácticamente todos os partidos que se moven no Estado español, significa que, en esencia, nos ven a decir que Galiza ten que deixar de producir porque non é competitiva. Galicia ten que deixar de producir, por a desconta, non? E nos atopamos, e supoño que Paco Trigo con os hermanos do pesqueiro, unha flota pesqueira que é a máis forte e competitiva de Europa, merece así que non pode pescar porque non sigue competitivo. Nos atopamos con o sector agrícola e gandeiro que pode ser competitivo e entón lle poñemos unhas cuotas para que non poida producir leite nin carne porque xa se encargarán de traernos os holandeses, os franceses ou quen sexa. Nos din que a industria naval, obviamente que tamén era competitiva, hai que desfacela, mentre en Alemania, sabedes todos, que está revitalizando a industria naval con fondos alemanes e europeos. Nos fala, por exemplo, de que o comercio noso non pode existir e hai que permitir a penetración das grandes multinacionais. Non se pode permitir que o comercio galego se mans das multinacionais. E xa sei que a todos nos gusta ir ao Corte Inglés e ao campo, pero hai que reflexionar sobre que significan as multinacionais no comercio. As multinacionais no comercio que fan é ter as cadenas de distribución nas súas mans, arruinar os produtores porque lle poñen o precio que queiran e levarse os beneficios fora desta terra sin reinvertir unha peseta. Digo porque un tema que se está falando bastante veces, o cual non significa que temos en conta a modernización do comercio, que son dúas cousas distintas. Podíamos seguir aquí falando das comunicacións. Ya sabedes que efectivamente a autovía 595. O problema é que un designio de que as comunicacións de Galicia non se pode poñer en pé, porque as comunicacións non son simples para que lleguemos a Madrid a ver o hotel do próximo día, e que as comunicacións sirven para quitar os produtos que produces. E é evidente que cando tinas dificultades de comunicación, colocas a muchos franceses de la autonomía que colocas así, ou peces que se colocan en Madrid que acaba colocando de países que destruyen. Hai un diseño perfectamente claro de las autonomías galegas de que rematarse tarde, mal e arrastro. Pero non chega as autonomías, e que sabedes agora tamén nos quitamos ferrocarril. Yo en Barbadeira, curiosamente, hai uns 40 tantos anos, uns 60 anos, que se apunta aquí para Nova, reivindicaba a construcción do ferrocarril de Galicia. E nós reivindicamos que non o destruya, que estamos sempre na mesma corda. Por que se fan inversións multimillonarias no AVE en Sevilla? Ou por que se contempla o novo plan director de infraestructuras? Ou o ferrocarril de alta velocidade a Euskadi e a Cataluña, e en Galicia se vai desmantelando unha e outra vez. E son estas cousas hai que reflexionar, porque se non reflexionamos efectivamente estaremos sempre perdidos nos mensaxes televisivos que nos mandan, non? E a televisión é todo colorido e toda a música coloca baixo de sonada. E isto hai unha organización política, como os decía, que defende ese tipo de alternativas. Eu xa sei que aparentemente o BNG é moi coñecido, pero fundamentalmente somos coñecidos polo escándalo. Últimamente acabamos de protagonizar outro escándalo nos periódicos, na televisión e na radio. Sei que non sei que lle pasa ao Tolo de Beiras, que cada
excepto para científicos que se pueden pasar los campos. Por lo tanto, la imagen que trata de los medios de comunicación de todos es absolutamente distorsionada. Ambas veces, yo siento decir así, no porque es un periodista que pero que jamás se ve reflexionado lo que sucede, por exemplo, no Parlamento, máis que o anecdótico. Por poñervos un exemplo, o do outro día era simplemente unha pelexa interna do Partido Popular, como sabedes, para descabalgar a Victorino, o sea, van a por él, e entón utilizan que Elbeira se falou que conta un incidente con Conde Roa, ao final do que se trata de unha pelexa interna delas, pero transmiten a imagen de que non estamos absolutamente transformados. Incluso que antes se dice que debería ser o peor de todos. Os demais son muitísimo peor que non vamos a gustar. O que non quero decir é que, efectivamente, o BNG é unha forza así conocida en xeral, pero moi pouco conocida do que significa en concreto, non? E o BNG é unha forza política, un frente político, e eu quero explicar, e que sea un pouco así, en fin, non moi é un frente político que agrupa no seu interior a diversidade de partidos políticos e de xente que se afilia somente ao BNG. É unha forza, como todos sabedes, que está en ascenso, que vai a corroborar coa axuda de todos vos o ascenso nas eleccións europeas próximas, é unha forza política que lle temen. E iso hai que telo claro. A nós nos atacan porque nos temen, porque son unha forza política distinta, non somos un recambio lugar e corriente. E a moitos deles se lles vai acabar a oleados dos chanchullos, e eso saben perfectamente. E por eso teñen que atacarse no outro. Pero o BNG necesita seguir pensando moito máis. O BNG necesita constituir unha rede en toda a nación. Ten que participar todos os homes e mulleres desta terra neste proxecto ilusionante capaz de levantar este país. Si unha forza política propia unha forza forte, é imposible levantar este país, é imposible que nos teñan respeto como lle teñen a outras nacións do Estado, ou acaso nos tratan a nos igual que tratan a Cataluña ou Euskadi, ou acaso Telecinco, por poñer un exemplo, non transmite en catalán para Cataluña. Por que o fai? Unha forza política propia constituída por todos os galegos e galegas é o que fai falta neste país. E a ese proxecto é o que vos quero animar. Viva Galicia! Entre os presentes neste acto temos unha pequena representación dos compañeiros de Carballeira represaliados polas súas ideas de liberdade e de progreso social no seu momento. O asesinato de moitos dos seus familiares e amigos e o seu propio sufrimento por defender os traballadores, por defender a idea de progreso social e por defender un proxecto de país para Galicia, ainda hoxe siguen sin estar totalmente recoñecidos. Esta cala de entrega non se lles pode pagar de ningún xeito, pero, cando menos, todos os aquí presentes temos que rendirlle unha calurosa homenaxe e reconocerlle públicamente o sacrificio polas súas vidas ao noso país. Entre esas persoas estuveron presente a mañán o outro compañeiro, outro amigo íntimo de Carballeira, o señor Manuel Gutiérrez. Para ele, a nosa calurosa
Agora, Francisco Trigo, parlamentario galego pola provincia de Pontevedra por segunda vez, traballador na Comisión de Pesca no Parlamento e veciño da Vila Mariñeira como a noso de Cambados, xa ten presentado tamén algunhas interpelacións no Parlamento acerca da vida mariñeira de Bueu, acerca da ampliación do Peirao, etc. A continuación vai vos a falar de Costa Botrero. Boas tardes. En primeiro lugar, vaya o meu agradecemento e o meu reconocemento ás persoas, compañeiras do Xoán Carballeira, pero tamén vaya o meu agradecemento aos compañeiros do Bloque Nacionalista Galego que son capaces de organizar un mar do mesmo tempo, de recordar a todo o mundo, de lembrar a xente que a historia nunca se debe esquecer, que a historia é a que nos enseña o que debemos facer no futuro, que a historia é a que nos dá alceños para cambiar as cousas e para levarlas por un mellor camiño, por camiño do progreso, por camiño da liberdade, por camiño da liberación nacional do noso país. Os compañeiros do BNG teñen hoxe todo o meu agradecemento polo traballo e esforzo que desarrollan no partido. Sin eles non sería posible a existencia desta frente política. Sin eles, sin os militantes da base do BNG, non sería posible que outros estiveran no Parlamento defendendo os intereses de Galicia. Sin a xente da base, ningún líder político naide podía defender nada. O BNG, en este acto, o que vai tamén é ter un contacto coa base social, ter un contacto coa xente, para de alguma maneira transmitirlle as súas ideas e o seu traballo. Pido a vos, seguramente moitos, non tendes nada que ver co BNG, que ao mellor simpaticedes con ele, tamén vos pido unha forza falso para o meu compañeiro. E digo isto por unha razón. Eu son novo. Cando este home desapareceu, non naceu. Por lo tanto, eu son novo no nacionalismo e de alguma maneira reivindico a memoria desas persoas que traballaron para que existira no seu momento o Partido Galeguista, para que existira unha forza política que tentaba, que dice que todos os galegos estuveran dentro do mesmo proxecto, defendendo o noso país todos a uno, que os galegos non estiveran divididos, olvidándonos do que era a defensa do noso país e planteándonos o mellor o estar ao servicio do cacique de turno, estar ao servicio do Riestra, estar ao servicio de outro, ou estar ao servicio de persoas que de alguma maneira o único que fixeron foi perjudicar o noso país. O nacionalismo galego moderno ten hoxe esas raíces importantes que foi o Partido Galeguista. Ten as raíces que deixaron homes como Xoán Carballeira e que Castelao reflexou naquela viñeta que decía non enterran mortos, senón que enterran sementes. Nós representamos a semente que deixaron aqueles homes que deixaron a súa vida por la defensa do seu país, a súa vida de planteamiento
e de honestidade, un planteamiento de que o país estaba por enriba do individuo, de que era máis importante os intereses colectivos que o interés de cada uno. É fácil, moitas veces, en política, olvidarse de todo, plantearse única e exclusivamente a defensa dos intereses de uno. Cando se plantea eso, pasa o que está a pasar neste momento no Estado español. Cando se olvida o importante é a defensa da colectividade. Cando se plantea única e exclusivamente como cultura, de forma de vida na política, aquelo de que tanto dá que o gasto sexa blanco ou negro, que importante é que cace ratós, automáticamente estamos a olvidar que hai cousas que son máis importantes que catar ratós, que é catalo como hai que catalo, e non con malas artes do povo nacional. Este exemplo de ética que os galeguistas trasladaron superan a recoller os mozos nos anos 63 e 64. Eu ainda era un neno e, por tanto, non participara da ansiedade deses mozos. Pero Xoán Carballeiro, o carcelado dos máis, deixaba a mente que prender naqueles anos para a fundación dos partidos importantes na nosa contemporaneidade, a Unión do Pobo Galego e o Partido Socialista Galego. E de aí sale un sermo de moita xente que supo de alguma maneira aprender tamén da historia, que supo que o importante era bater unha forza política, unitaria, unida, para chegar algún día a gobernar o noso país e para levar o Estado a defender que eran os nosos intereses, porque quizá hai persoas que nacionalistas moitas veces, a maior parte das veces, olvidan que a vida existe. Eses jóvenes aprenderon incluso cousas tan importantes como aquelas que moveron a risa a algúns medios de comunicación no golpe de Estado de Tejero, de Armada e compañía. Naquel ano 81, hubo moitos medios de comunicación que días despois, porque antes non se atreveron evidentemente a manifestar contra a situación, decían por maneira de actitud de risa que na ilegal de Huevecangas tiráranse os archivos ao mar. Eu vina recordando isto cando viña para aquí. E moito ríanse no ano 81. Eu xa estaba no militante no nacionalismo, xa non era un negro. E eu sempre que me vine a aplaudir aquela situación, porque aprenderan tamén da historia. E aprenderan que non se podía deixar en manos do fascismo os arquivos que comprometían a personas que afiliaban a unha central sindical, o único que estaban a defender os seus dereitos. Pois estes compañeiros aprenderon a actuar con moita inteligencia. E con moita inteligencia porque hai que aprender. Porque nesta revistiña hai un artigo sobre o preço do peixe. E nese artigo plantease con toda a cualidade o que debe ser a unidade do planeta. Fala sobre o peixe como un elemento que influye moitísimo polo sistema da paz, nos barcos da ardora, nas retribucións que van a ter os mariñeiros e que van a ter os armadores. E dice que se non hai precio, dende logo, mariñeiros e armadores van a ser en mala situación. E dice incluso, que o armador profesional olvida o seu origen circulante e cree que xa é un empresario que ten dereito a explotar o seu circulante. Que se olvida da necesaria solidaridade entre eles os circulantes para defender algo que beneficiaría a ambos os dous, o precio do peixe. Este artigo que está na actualidade tamén ten unha actualidade para nós. É o que no bloque nacionalista galego chamamos o proxecto común. De nada máis que os galegos nos poñamos a pelear entre nós se o peor non está cheo de pan. O primeiro que nos temos que plantear os galegos é
que o peor non temos que ter cheo de pan e despois poñernos a repartir. Esa é a razón de ser da existencia dunha organización política que se chama o Bloque Nacionalista Galego. O Bloque Nacionalista Galego, sobre todo, temos o norte a defender os nosos intereses. Por eso, temos que chamar aos xóvenes a plantear o seu interés por a entrada na política, o de deixar para outros as modernidades falsas. Nós estamos, evidentemente, porque a xuventude se divide, a xuventude o pase ben, pero a xuventude é o espírito de compromiso político, coa defensa da nosa terra. Amigos e compañeros, avecínase aí unhas eleccións que a todos nos pode parecer que son unha cousa que non ten nada que ver con nós. As eleccións europeas. Iso ten moito presencia na Europa e en Bruselas. En Bruselas decídense os tratados. En Bruselas decídense as directivas europeas para a reducción da producción. En Bruselas decídense a forma en que se vai a contratar os traballadores e o tipo de contratos que les van a facer. En Bruselas decídense que vai a ter de fábricas un país e que vai a ter outro. En Bruselas decídense donde se vai a deixar de producir. Ya no, que son postos de traballo. Fálase de caer, digamos de alguna maneira, incentivos á natalidade. E non decimos, aquí non é necesario ningún tipo de incentivo á natalidade. Aquí o que é necesario é posto de traballo para todos e para todas. E isto xa dará lugar ao que sexa posteriormente. En definitiva, Bruselas decide ese tipo de políticas que arruinan o noso país. E non máis importante que tenemos. O derecho a traballar. É por eso que necesitamos reflexionar e pensar se vamos igual ou se vamos a defender o noso país. E eu o que pediría é que todos xéramos a defender o noso país como Xoán Carballeira o fixo no seu momento, coa dignidade, coa forma. Temos que construir unha nova Europa, unha Europa baseada na solidaridade dos povos, unha Europa no que a solidaridade non sea unha palabra vacía, unha Europa a que a solidaridade signifique que todos vivamos ben e non só os centroeuropeos facendo de nós periferia única e exclusiva. Amigos, eu teño que lembrar hoxe a unha persoa tamén do meu povo, tamén galeguista, a unha persoa que seguramente tuvo relacións Xoán Carballeira, e remato unha cuestión antes de non celebrar o teu convite xa moito ao mesmo tempo, dicindo que a historia en serio. Xoán Carballeira é un exemplo de dignidade e de traballo. É un exemplo de como se debe estar na política. Cabanillas, remato xa, decía, irmáns galegos, desde o chegado niño, apoia os niños pagando por realizar. Que vexa a vida pobre, o medio da canalla, o povo que traballa disposto para loitar. E o traballo e a loita e a solidaridade con nós mesmos é o único que nos queda aos galegos para triunfar e para levantar o noso país. Remato co que dixo antes o Guillermo. Viva Galicia! Bueno, decimos para rematar o acto que o BNG de Bueu está aberto á colaboración e á participación de todos vós no camiño de montar unha alternativa
unha alternativa municipal aos 12 anos de desfeita de bancarrota da actual corporación. Invitamos a que vos cheguedes por lugar de negar, a que participedes, a que axudedes a cambiar a nosa situación. Moitas gracias por a vosa presencia e hasta outra.